Boa tarde. As efemérides son unha excusa para proxectar un feixe de luz nova naquelas partes de nós que no remuíño do día a día guindamos ao faio. Hoxe concéntranse as efemérides, e no Día da Poesía, que inaugura a primavera e que segue a ser o mes das mulleres, celebramos que este ano fanse 150 da publicación dos Cantares Gallegos. Abrimos as ventas da casa e deixamos que entre a luz da alborada luminosa, anque chova miudiño, anque vente forte, que entre o aire fresco da mañá e esperten da súa letarxia os versos fundamentais que inauguraron unha nova etapa no relato da nosa historia común. Conmemoramos a aparición dun poemario fundamental, alegato poético e político, proxecto consciente dunha muller por traducir en versos o sentimento dun pobo do que se sinte parte. Un pobo que chegou a identificarse cos cantares até facelos propios. Unha muller que escribe e que se recoñece escritora profesional, mal que lles pesara as mentes ben pesantes, mal que lles pese aínda hoxe. Muller poeta e escritora, infelizmente reducida a clichés durante anos, comeza agora a liberarse dos hábitos os que a tiñan condenado. Falamos hoxe dunha Rosalía do século XXI, a que as lectoras contemporáneas poidan achegarse sen prexuizos e conscientes da vixencia da súa poesía. Que as escritoras e os escritores deste tempo a fagan súa, que se nutran dela, que beban da súa savia para tecer novas teas, mais non en soidade. Son eses cantares que hoxe vimos cantar. Os mesmos que 9 Rosalías, 9 mulleres que enchen a súa vida coa escrita, e non la enchen a nós, lectoras, vestiron para festexar este día da poesía. 9 mulleres cunha musa soa. Os versos dos cantares sérvenlles de fromento e os versos levedan na cunca das súas mans. Ofrécennos boliños quentes de gostos e feituras variadas, mais todos eles deliciosos ao padal. Froito da alta cociña poética, hoxe no menú temos Rosalía, deconstruída e reinventada, sen perder o sabor orixinal nin a intensidade da mordida. O primeiro prato bebe dos versos do cantar primeiro, o que abre o poemario e anuncia o propósito da autora. Partindo dunha estrofa popular, en xogo literario similar ao que hoxe abordamos, o eu poético sitúase nunha mociña a que lle piden que cante na lengua que eu falo. O interlocutor descóbrese axiña nas ondas do mar, nos cauces do río, na paisaxe fermosa que inspirará moitos dos cantares e nas xentes que a habitan. A lectura é clara. Cantares Gallegos é a resposta á chamada dun pobo e dunha terra para restituir a súa voz perante o silenciamento e as afrontas as que a súa situación de subalternidade as teñen condenado. Lupe Gómez foi convidada a xogar cos versos deste poema manifesto. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Eu creo que cantar é non sei se me escoitades ben. Creo que cantar é contaxioso e que por eso vale a pena o canto. Cando a miña veciña Lola de Fisteus é unha señora maior, cando ela canta, imos ao río ou imos ao cementerio, ela canta, e canta tan ben, e pasao tan ben cantando, é tan feliz, que a mí tamén me dá ganas de cantar, aínda que eu non sei cantar, canto moi mal. A poesía de Rosalía dame ganas de cantar, de escribir, de traballar, e gustaríame que tamén de algún xeito que eu fago, que eu escribo, que eu traballo, lle dese ganas a outras persoas tamén de cantar e de escribir e de traballar. Creo que Rosalía era moi grande, é unha poeta moi grande, sigue sendo moi grande, pero tamén me gusta vela e imaginala como pequeniña, porque creo que ela gustaríalle sentirse así, pequeniña, porque era moi sinxela, moi humilde, moi humana. Os versos que me deron a min para facer unha glosa a partir deles para escribir, os versos de Rosalía din así: canta si queres, rapaza do demo, canta si queres, dareiche un mantelo, canta si queres, na lingua que eu falo, dareiche un mantelo, dareiche un refaixo. Eu escribín unha carta para Rosalía,
porque o meu oficio secreto é escribir cartas, escribo moitas cartas. Escribín esta carta de noite, unha noite de febreiro, escribina a man, porque escribo sempre a man, e a carta teño aquí, e puxenlle un sello como se lla fose a mandar a Rosalía. É unha carta de cores, e por fora, sempre poño cousas por fora, poño postdatas, puxen carta para Rosalía, para que te sintas contenta na túa tumba de erva, e para que os airiños te leven a un lugar que é moi bonito, porque en realidade non existe. A min tamén gustaría ir a ese lugar que é moi bonito e que en realidade non existe. E puxen postdatas, e leo as postdatas antes que a carta. Postdata, un bolígrafo e unha nave espacial. Remite, lupe verde azul, nena que vive nun paraíso cheo de acróbatas ilusionados. E outra postdata, chegará un día no que seremos libres, humanas e pequeniñas, como a enerxía subterránea das flores e dos automóviles. E agora vou ler a carta. Compostela, barrio da fantasía e do amor, 5 de febreiro de 2013. Querida amiga Rosalía, elefante de terra e de cristal. Gústame máis escribir cartas para persoas mortas que para xente viva, porque os mortos escoitades mellor e sentides máis profundamente a caligrafía secreta das nubes. Ti eres a miña amiga desde sempre, desde o 24 de febreiro de 1837, cando naciches para encher o mundo con perfume elegante de camelias. Eu vou nacer e vou morrer o 12 de febreiro de 1972 nunha casiña velliña de pedra. A pobreza é un proxecto político. Agora vivo nunha preciosa e húmeda casiña de chocolate en Compostela, na Rúa dos Vasquiños, barrio da beleza desordenada, moi cerca da túa maravillosa tumba de Bonaval, na lingua que eu falo, no estómago político das vacas. Teño unha horta cósmica e algunhas noites abrazo intensamente a túa poesía, os cantares gallegos, as follas novas. Abrazo as árbores e as estrelas enigmáticas do ceo para sentirme galega e estranxeira como os ollos dos gatos. Dareiche un mantelo, dareiche un refaixo. Os elefantes corrían costa abaixo, chocando coa néboa. Durante moito tempo, anos, séculos, toda a miña infancia, toda a miña adolescencia, a túa obra literaria e o teu nome perfecto e santo pesáronme moitísimo, como se ti, a poeta máis guapa do mundo, foses un xustillo que me impedía falar, expresarme, manifestar os meus sentimentos, a miña feminidade, o meu amor. Canta, si queres, rapaza do demo. As vacas corrían costa arriba, chocando cos cornos máxicos das bolboretas brancas. Redescubrinte, Rosalía, mirándome na auga limpa do río de Fisteus e cantando alegres cancións coa miña veciña Lola, agricultora que chora e baila na feira de Curtis os días 9 e 23 de cada mes. O amor da costureira era papel e mollouse, agora costureiriña, o teu amor acabouse. Agora quérote moitísimo, Rosalía, quero moitísimo as sombras negras e brancas que navegan no océano do teu mantelo,
no bosque animado do teu refaixo. Unha mazá e un proxecto político. Eu creo que a morte é de cor branca, aínda que todas as estadísticas digan que a morte é negra. Eu creo que ti, Rosalía, eres vital, loitadora e alegre, e a morte tamén é alegre, aínda que os medios de comunicación digan mentiras e vomiten moito lixo. Unha nai é como un mapa para orientarnos na vida. A miña nai morreu o 20 de xaneiro deste ano 2013 e con ela tamén morreu o alento das miñas palabras. Pero ti máis eu sabemos que non estamos soas, porque temos amigos e amigas e no final de todas as preguntas sentímonos cada vez máis enraizadas na terra, no corazón da terra. Vou seguir sacando papeliños desta carta. E non estamos sós, non estamos soas, porque temos a poesía de Uxío Noboneira, seguimos téndoa. E gustaríame ler un poema breve de Uxío Noboneira para Rosalía, aquel poema que decía: sola da terra, ti sabes que o ceo non é noso. Poden inseguranza e desamparo, e acolleste os ves certos. A casa, o val, a patria humilde, nosa patria pola que ti clameas, furando a noite. E dentro das cartas grandes meto outras cartas pequeniñas, a veces en sobres máis pequenos. E aquí teño outra carta para Rosalía, e di por fora: canta si queres cantar, e se non queres cantar, estate calada. Con unha postata: cantamos para que a noite sexa menos eterna. E con outra postata: tes unhos olliños tristes, Rosalía, pero tamén eres unha actriz romántica na inmensa profundidade dos bosques e no fondo do mar. Esta carta pequeniña di así: 7 de febreiro de 2013. Querida Rosalía Barquiño Acuático, escríboche esta carta minúscula para que o teu corazón sexa forte e lixeiro como o corazón misterioso dun paxaro, para que non che pesen moito os ollos, aínda que teñas unha negra sombra escrita e debuxada na alma. Hai bicicletas namoradas na barriga intimista dos cabalos. Hai neve, moita neve, nos prados e na lingua que eu falo. Ser traducidas a outros idiomas resulta necesario e vital para nós, para non afogar dentro das nosas propias palabras. É como escoitar atentamente a música desesperada dun piano. O mundo é grande, ancho. Falamos o italiano, o portugués, o alemán, o francés, o inglés, o castelán. Habitamos lugares maravillosos, carballeiras cheas de auga. E xa para rematar, quero ler un poema moi breve do meu libro Pornografía, que era un poema escrito para meu pai e para a miña nai, que xa están os dous mortos, e tamén de algún xeito un poema para Rosalía e para todas as mulleres galegas e para todos os homes galegos. Era un poema moi breve que decía: a muller é un cristal atravesado por unha patria. E moitas gracias por escoitarme. Avanzamos polo poemario e detémonos na primeira estrofa do segundo cantar,
onde o eu poético se confunde facilmente coa voz da autora. O pretexto do agre desamor non impide imaxinar a poeta detrás da rosa magoante e magoada que entoa o lamento. Luz Pozo dialoga con estes versos. Boas tardes. Boas tardes. Falaba Rilke de que os poetas que nacen en tempos menesterosos, eu penso que os máis menesterosos serían os de Rosalía, por todas as circunstancias que envolven. Tempos menesterosos, Rosalía. Nacer, naciches coas flores en tempos menesterosos. Semella unha profecía. O mar de Orzán está en calma. O sar de amor apenas se respira. No silencio da sombra consagrada bates de noite e día. Bates nas noites frías. De obstinados reis señores, de obstinados reis señores, a porfía, miña amada, miña amiga. Muller que en tal signo nace ten a virtude de enfiar o espacio, miña pombiña lírica, desde o monte xistral ata as fisterras, e contemplar a terra ben amada en total e absoluta perspectiva. Miña amada, miña amiga. Transida de ervas moi leves, de ervas moi finas transida, escoitas o son da morte, escoitas o son das rías. Pasan dornas, pasan almas, pasan as aves branquísimas, e levas camelias murchas na propia ausencia ferida. Descalza e alucinada te mostras en carne viva. Miña amada, miña amiga. Adiós ríos, adiós fontes. Sobre o teu corpo sideral chovía e chovía, chovía. Desde Padrón a Santiago ibas moi soa e chovía. Ao lonxe soa unha gaita que a paisaxe estremecía. Somente ti sabes se a gaita canta ou chora, dínolo ti, Rosalía. Miña amada, miña amiga. Se choras, es ti quen chora. Ti esa rosa dos ventos fuxidía, onde se pule o misterio, onde a plata se pulía, onde se leva a conciencia quedou un rego de cinza, e onde o pórtico da gloria abre as súas portas benditas, queda unha flor vulnerada, queda unha rosa aterida, queda un fragmento de soños, queda o misterio da vida. Os finos ouros do sil reclaman fama e cobiza. E nas estancias do pazo, voces de sombras recentes reclaman autonomía. Tristes pianos de loito, voces de alondra ferida, miña amada, miña amiga. O sar camiña a modiño, leva ramallos e lilas, miña sombra, miña amiga. Leva o baleiro das almas, leva a mágoa dos ensoños, e a soidade radial de Rosalía. E a paixón extremada polos fillos, e unha dolor escura, desvariada e informe, negra sombra, rosa de amor, que ás veces desvaría. Incendiáronche a noite, marcáronche con lume a fábula da vida,
miña sombra, miña amiga, Coda. Naceras, Rosalía, cantas flores na espidez ontolóxica dunha saudade cruel, radicalísima, e aquí pervives para ti na morte. Badaladas, ton de pura gloria, interna sinfonía, eternamente xuntas na memoria, mares, montañas, ríos, luz do día, salmos sagrados, xestas palpitantes, un libro, o corazón, mítica historia, padrón, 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 sempre en Galicia, miña sombra, miña amiga. Deixámonos levar polo arrolo dos cantares até caer naquel que glosa as verbas populares. Con esta miña gaitiña as nenas sei de engañar. Baixo a aparente levidade duns versos que puideran parecer costumistas, este poema desvenda a outra cara do gaiteiro, tras a ledicia das festas, o engano ás mociñas. O poema oitavo é un retrato acedo da afectividade campesiña, da pretendida liberalidade de algúns contextos, falsa paréntese no habitual clima de represión sexual do mundo tradicional galego. A voz poética de María Xosé Queizán adéntrase neste escenario trazado por Rosalía. Boas tardes. Quero decir, antes de empezar, que creo, como queremos moitas, que Rosalía é a autora do século XIX que mellor comprendeu e reflectiu na súa obra tanto a poética como a narrativa, a seducción, o poder sexual que os homes exercen sobre as mulleres. Pouco cambiou esta relación. 150 anos despois de que se publicase O repoludo gaiteiro, as mulleres déixanse levar por emocións que lles magan a razón. Mais o odio, fillo do inferno, é máis forte, dixera Rosalía. O amor nunca abranda os peitos homicidas, nin detén os coitelos asasinos. E choramos cada día as vosas mortes, digo eu. O tema é tan dramático como habitual e universal. Rosalía válese da bixemia da gaita dun idioma para relacionar o gaiteiro co sexo. Actualmente, ampliáronse os instrumentistas, pero non o instrumento nin os roles. Rosalía válese das cantigas, como estamos vendo, para proxectar o pensamento popular. Hoxe, os cantares populares é o rap. Por iso, eu quixen facer un rap repoludo, que naturalmente teño que cantar a capela, que non é propio do rap, pero bueno, vamos a ver. E quer que lle quer, e quer que lle quer, e que van querer? Poder. Poder as mozas tocar o son da gaitiña que as fai reloucar. Rosalía. Rosalía ben sabía, as mozas se sometían ao poder de seducción de arrogantes repoludos, donos da gaita imperial, son e sona universal. A gaita favorecida, enche o fol na economía, na fama e na valía, ninguén lle nega o dominio. Resoa nos bancos, nos ministerios, nas academias e nos concellos. Todo la tocan. Se tocan mal, igual liberan poder sexual. E quer que lle quer, e quer que lle quer, e que van querer? As mulleres no fogar, fora da orquestra, sen instrumentos. Se tocan algo, serán tarteiras. Foles, soprete, punteiro, roncón, son privilexios do superior.
Para a grilanda da diversión, farrapos de gaita nelas penduran. Que foliada toca o patrón. Rosalía. Rosalía ben sabía, elas ían ao seu tocar, fascinadas ao sentir acordes da autoridade, sons de triunfo e vaidade, en sorrisos complacentes, en bocas de escorrentar. Elas fervorosas ían, cegas, cegas, que non vían a luz que as ia queimar. Mas cando a gaita sopraba, elas louquiñas bailaban, pernas longas, coxas, cachas, movían e se ofrecían, dedos cheos de caricias, cativadas, atraídas, e quer que lle quer, e quer que lle quer, e que van querer? O que o gaiteiro quixer. A fama, creto e renome da privilexiada gaita anda en povos e cidades, ten reputación viril, soa na empresa, tamén na igrexa, soa nas escolas, as nenas tolas buscan quimeras, e quer que lle quer, e quer que lle quer, e que van querer. A luz que as ia queimar, pobres pombas mozas meigas que se deixan enganar. A foliada máis traidora só é tocada ao papá. Ten o seu punto a fresca rosa de ser collido. Alá pola mañanciña, mentras a rosa soñaba, alguén pola porta entraba, mandaba no seu xardín. A nena doe se cala, nunca soubo se soñaba unha sombra que a tocaba e coa gaita desfloraba os pétalos da súa rosa. E quer que lle quer, e quer que lle quer, e que vai querer. As tetas tocar, a testosterona segrega poder, cun aquel de señorío tocan con puxante brío, como que monta un corcel, o corpo que se abandona, unha pel que sabe a mel. O cinismo poderoso deixa tranquilas conciencias dos gaiteiros fachendosos cando ven as decepcións e a tristeza que producen. Son elas as que seducen, o repoludo alardea. Eu non o podo evitar. Non sexan elas toliñas, non veñan ao meu tocar, non veñan ao meu tocar, non veñan ao meu tocar. A seguinte parada déixanos no terreo do medo. O moucho xorde das tebras como a ser terrorífico. A moza que camiña soa, exposta ás ameazas dun mundo que a reclúe ao ámbito do fogar, estremécese diante da visión. Mais reponse e lanza o seu desafío ao paxaro nocturno. Sexas home ou sexas moucho, non che teño medo, moucho. O Lalla Cociña, que aprendeu a falar cos mouchos e as curuxas para non terlles medo, glosa este cantar 16 ou 14, segunda edición. Boa tarde. Eu falei cuns versos nos que non estaba o moucho, pero apareceuseme a curuxa. Os versos eran: arrepuñadas todas as carnes se me puñeron, e os cabelos no curuto foronse erguendo direitos. Gotas de sudor corrían a fío polo meu peito e tembraba como tembran as augas cando fai vento, na pía da fonte nova que sempre está revertendo. Sentada nun soportal, pide un cigarro para o medo. E está no alto a mesma curuxa que desnortada atravesou a avenida de Clara Campoamor. Con pánico sobrevoou os faros que relampan. Contra o asfalto pensou morrer, pero a fin deuse agochado na barriga dun árbore calquera. Quedan lonxe os ameneiros das brañas do Sar. Chora sen que se note. Resiste a noite urbana que a branquea demais e permanece así, sen desatar os ollos nin a ira. A porta da casa, a que pide, quere despistar o arrepío cun vicio pequeno.
Dasme un cigarro. E apenas corre polos soportais. Contáxase certeira. Pregunta aos paseantes se a coñecen cando buscan no peto unha mota. E confeita con vile e todos os medos, os nomes, os apelidos, se separan a ver que pasa. Detémonos agora no cantar que leva o número 18, 16 na primeira, mais a contaxe variou coa engádega que a propia Rosalía fixo na segunda edición, a de 1872. Neste poema amósase indiscutiblemente a face crítica da autora, que non por cantar o amor pola súa terra ignora as injustizas que nela proliferan. A meniña da montaña, lavandeira desterrada á vila, sofre de saudade e do desprezo dos veciños. Ela reponse firme. Mantén o orgullo fronte ás injustizas e o desclasamento. Os versos de Xiana Arias inspíranse nos deste poema e neste. Boa tarde. A min o diálogo con estes versos, parecíame fácil no sentido de que son montañesa e non me pesa. Non, por lo demais non, claro. Fixen un poema que se titula Estrada erótica, debería chamarse Carretera erótica, que é unha pintada que hai á salida da Fonsagrada, porque, sobre todo con referencia á carretera vella, pero máis ou menos tampouco cambiou moito a nova, pois a pintada decía carretera erótica, 365 curvas, como días ten un ano. E era así. E este texto, pois, chamase Carretera erótica. Da montaña baixou, e despois de tanta curva, había quen se mofaba dela. A costa, o sur. Con quen xogar no sur? O sol, calor. Repetían o que ela dicía e rían. Todo cambiou o ano en que medraron as tetas e a nena fíxose moza mirando o chan co corpo encollido. Na neve, de ollos verdes, naceu lume. Da montaña marchou. E despois de tanta curva, escribiu que non foi fácil ir ás festas, que á volta pasaba días e noites enteiras atada ás patas da cama. Entendeu de fábricas e quixo erguer o corpo, mirar á fronte. Ás veces só podía caer, e caer, e caer. Mancouse. A moza construíu un forte de rabia e soños coa xente máis vixiada da cidade. Fora da montaña traballou, e despois de tanta curva, había un hospital e un home 2 veces enfermo. El pregunta: te obligan a hablar en gallego? Non, señor. El aconsella: pois perdona, pero así non vas a ningún sitio. A muller contesta Uraña: vou sí. E con humor: de momento, vou non levar a vostede á sala de raios. Na montaña ficou. E ali, antes de tanta curva, viu como todas voaban alto para despois caer, e caer, e caer. Dicía: veñen, comen, beben e vanse. A vella coseu unha e outra vez as ás rotas, tocando sempre a mesma canción. Escoita. Este é o ruído de pelar unha pataca, non é máis ca iso. É o ruído de pelar unha pataca xunto ao ritmo do corazón acelerado.
As musas xogan agora co poema 21, o 19, na primeira edición. De novo, a fraseoloxía popular serve de excusa para articular unha reflexión sobre o mundo que rodea a poeta. Hai tanto de inexplicável na forma na que funcionamos as persoas, gobernadas polas apariencias e os prexuizos que non che digo nada, pero vaya. Corresponde a Yolanda Castaño glosar estes versos. Moitas boas tardes, moitas grazas ao Consello da Cultura Galega e a todas as persoas que formaron parte da organización deste acto por contar comigo, moitas gracias. Grazas ás mentes pensantes que hai detrás da estrutura do recital, parece unha proposta enormemente estimulante e ademais vexo que esas mentes pensantes que lanzaron, dunha maneira aberta, non? Pero lanzaron esa suxestión dos poemas cos que dialogar, bueno, vexo que estaban moi atinados todos, non? Eu, cando menos, como xiana, sentime moi cómoda, bueno, non direi que foi doado porque nunca o é, pero bueno, moi acaído, non? Supoño porque se hai unha autora malentendida pode ser Rosalía de Castro, pero faime pensar que tamén calquera historia literaria é a historia dun malentendemento. Nos últimos tempos ando a pensar que todo ese malentendemento que Rosalía puido vivir de alguma maneira debeu de traerlle moita dor, claro que sí, pero tamén ten unha parte de enigma maravilloso que fai e que precisamente, ou en parte que precisamente fai que a podamos seguir descubrindo e que nos poda seguir botando tantos contidos, non? Así que, bueno, pois, como dicen os cubanos, o que pasa con ben, pois pode que teña a súa parte interesante todo o malentendemento. Titulei o poema que é dor, a dor que de veras sente. Teño cara de gustarme as cousas que non me gustan. Os labios de toda a xente falan sen despegarse. Isto tamén é así. As paredes dunha gruta na que alguén, hai 10.000 anos, desdoura o natural da pedra. Moedas, corrente alterna, unha rapaza nada cos xenes da beleza, toda picada de complexos. Coma un orgasmo de Hedy Lamarr, os ollos de Nikola Tesla. Un país onde non ser, onde só compre, parecelo. Luvas desenfundadas, sal, a máis prestixiosa de todas as escolas de dobraxe. O capital é o pesadelo de quedarmos atoados na nosa capacidade simbólica. A máis favorecedora de todas, maquillaxe tanatoestética. Anos de traballo voltos un pedazo de granito ecuestre, unha industria da miseria, as leiras do wolframio, como un corpo ardente que sabe e disimula. Pestanas postizas de marca barata, unha imaxe idéntica a sí mesma. Tantos milagres bellos, tan novas ensinanzas que non che digo nada, pero vaya. Como a poesía política que se confunde cunha autofoto fronte ao espello do baño. A metonimia do mal, normativo dislocado. Escenificación, menú, a escaleira de incendios do discurso. Algo ao que lle medran raíces aéreas e debece por volver á terra en canto hai tempo que saíu a luz, como aos ollos das patacas. A ollada do poema é tamén así. Filas de formigas obreiras esmagadas para permanecer. Restos de acenos que parecen outra cousa. Grazas. A música, presente en todos os cantares, soa de xeito especial
naquel que levaba o número 26 da primeira edición, e o 29 na segunda e sucesivas. O eu que o canta, a ritmo de muiñeira, vai interpelando en ton retranqueiro a todo o seu contorno. Un lenzo brincadeiro da vida labrega, do que Estíbaliz Espinosa glosará unha estrofa, esta que tendes aquí, xunto con outros versos de outros poemas deste mismo Cantares, e vais alá. Ola, boa noite, boa tarde. Pois xa nos ten 150 follas a rosa, xa non é só de 100, e foi moi emotivo estar sentada aí, sentindo o corazón latexar contra a cadeira, contra a silla, escoitando as que me precederon, e supoño que o seguirá sendo moi emotivo escoitar as que faltan. Porque isto é unha especie de híbrido, de Frankenstein, de Rosalías que estamos facendo entre todas, non? Unha muller fractal que se subdivide, que se multiplica. Fixen un texto que se chama, que titulei O transvisible. A verdade é que fun bastante pouco obediente, fixeno ás presas e mal no último momento, como os deberes cando nena. Pero, bueno, saiu bastante arroutado. Chámase O transvisible e comeza cunha cita de Roberto Vidal Bolaño, que tamén me veu ver estes días, por outra cuestión, no seu agasallo de sombras. A cita di así: por un casual, despois de exercer de filla exemplar, de muller sofrida e de nai perfecta, quédache tempo para exercer de poeta. Muller que sabes, anoxas, abra que sempre se abra, e ábrense paso os pensamentos coa súa mutación celular de especie invasora, asombrosa, rosa. Rosalía, móvese mostacho teu para que saibamos que esti. Pestanexa 3 veces se queres que che deixen en paz. Podes cravarnos nas pupilas a túa bota azul, caballera, miña señor. Podes o que unha vez tiven en riba daquel penedo. Non. Non che temos medo. Pero vaia. Algúnas fixemos máis cousas que escribir poemas. Amamos, aborrecemos, sufrimos, tivemos fillos, pasamos fame. E se vives afastada do trato ca xente, faste interesante. Atola! Escribir como parte dun proceso ou aquel de sociofobia. Escribir como voz que retella, retalla, agasalla sombras. E mira ti, pídenme un Frankenstein de textos. Así que sacho un cerebro que se me abre nun fungo nuclear, bio, lento, metido a presión no cráneo do verso. Plank! Parte dun multiverso. Rosa Bolaño, Vidalía, que cousas tes? Polícrates, que tes? Iso de ver ala de moucho na curuxa que rí, Atenea, que lía, Rosaliz, que carallo tes? Pola túa matriz de 7 kilos na que se tronza un cancro, transmitido de prostitución en prostitución. Polos teus fillos de holograma, moitas cousas lles dixera, moitas cousas lles contara. Follas vivas que o pasaren cortan no dedo co canto, o canto das follas cantaren pola gracia, pola fauce que fauce ou salta dun golpe, dun sollo. Parimos realidade túa que conforme pasan tempo e tinta, aumenta, rebenta. Que escolla entre ser quen el quere que sexa ou ser eu mesma. Que dencho de jato, o de Schrödinger, digo, que come e non come, un home, un jato e un bicho, e dona, donde Rosalía, Elía, unha rosa eche unha rosa, eche unha lea, lía con ela, la femme fractal. Transuránica a capricho, movemos tacho muller,
no preve do prato que chan fartar pronto. Só fala para se escoitar a si mesma, quere o saber todo e non sabe nada. Onde está o seu talento? Non che teño medo, gachi gachi, que se oíra e nos falara, crac, gon crac, policrá. Muller que sabes, moito me sabes. Home, que tes? Home, que dádeme humus de abismo nun imbécil mundo. Estou que rebento. Estou que? Trans que? Sei que. Abrídeme os pensamentos para eu saber se aínda cantar vivo a folla viva. Curuxas. Ben, hai outro texto que é un diálogo con varios libros e moitos autores, que é un pouco unha especie de, bueno, de ver os libros e a literatura a través da nosa relación coas persoas, ou velos como parte da nosa relación coas persoas, non? En ese diálogo con eses libros tamén aparece Rosalía, claro. Monogamias sucesivas en andeis de Ikea. Que ben quedarían os meus Tolstois entre os teus Dostoyevskis, petrificados no xeo do andel central, xusto antes de fundírense en campos de Nabokovs, ferventes de Bakunins. Os meus coetses axexaríannos en silencio, madeira que renxe un pouco, antes de que os teus Millers chimparan o chan a mantenta só por desconcentrar as miñas agmátabas. A Wolf de min viría a uliscar a túa man con que irá, e foderíamos modo pedante, citando a cegas, e logo separaríamos revolándonos colets á cabeza, bebéndonos desgrazados gin Hemingways en bares Pound de Vilamatas, Moebius e cun aquel de Marco Aurelios. E sábese que volveríamos ser felices clandestinamente cun inspector agochado baixo a gabardina, disposto a se enfrontar a todos os teus Mailers en tarxetas de memorias Kingston para tripas electrónicas. Manuel Antonius racheando a súa celulosa para procrear en tinta Pizarnik. Ante o meu pezón sen lentes un Sagan, tombado boca arriba baixo o teito o celeste, e Benjamins devorados por tisanuros e abelaíñas da túa casa no campo. E que sería do enigma do libro Colombo encadernado, a bizantina, que só con moverse 3 milímetros na parede abre un pasadizo até a cripta dos teus poes, liados cos meus vernes. Lovecraftados con pesar, vai ser que con vergoña, de termos acortazarados en medida nin cernuda, rulfos que fan que non se coñecen, no Beckett sen ende desta vida. Traga os teus pinchos, que xa eu me inxecto as lleguí directas en Bea. Bellísimas magdalenas enchoupadas en Flauberts e todo Aristóteles nifrado de Cervantes até o Códax. Os nosos respectivos gatos non esperaban vocexar de novo entre safos e catulos. Soñaban ser Michaud en Asia, sí, pero non isto. Malia que ás veces as túas biografías de Bolívar poidan sorrirme un pouco. O certo é que se han esquecer todas e cada unha das agotas. E as Munro e os valles, un a un. Mentres, nas bilibaleiras fumega a bosta o fresco de tanta vaca sagrada, e triste o fondo na cociña un caldo de centola gogol que non se come ninguén. As frases empezadas para min acabarán en frases para outra, que serán o principio da frase doutra máis, e o mesmo os meus pesoas lombo a lombo con outros sabedeus que até cando. Pero por todos os gambots do mundo, deixemos xa de desautorizarnos. Que arda Alexandría engavetada en alexandrinos. Que ardan hordas de papel ou babel, tinta defunta. Que arda o bosque das Ardenas, a ardora no mar de fora. Personaxes e os seus caracteres derretidos polo lume, frases inmortais reducidas a cinza chovida, e naves, as famosas naves. Que ben lle senta esquecer a tanta tinta. Ata que aparecen uns Dickens, repentinos o dobrar a esquina, cargados de novo con papéis, e as follas da miña Rosalía pásanse soas, en autoplay
unhas, e as outras saen voando. A oitava musa atopámola no poema que comeza co popular Como chove miudiño. De novo, o espazo natural e o asento desde o que expresar unha fonda saudade. Os lugares queridos da poeta van pasando polos seus ollos, atravesando aquel manto de orballo que axitara a súa melancolía. E a casa da familia materna, metáfora do desmoronamento da fidalguía galega, está nos versos dos que bebeu Lorena Souto. Ben, boa tarde a todas e a todos. Agora, a hora de falar con Rosalía, de dialogar cos seus textos, volven a retomar as lecturas de cantares gallegos, e unha das cousas que me chamou a atención poderosamente deste poema, ao lerlo de novo, é o contraste poderosísimo que hai, por un lado, entre a sensación de conforto que implica o retorno aos lugares que a viron medrar, que a fixeron, sen dúbida, porque os lugares tamén forman parte do que chegamos a ser. E, por outra banda, esa decadencia que fica na memoria dos espazos da infancia, dos espacios que te construíron, que levan parte de ti e que están derruídos, non? Dun xeito ou doutro, tamén metafóricamente, porque a Rosalía que voltou nos últimos anos, no sentido metafórico, non podía ser a Rosalía que saiu deses lugares verdes e de erva fresca e de conforto. Entón, eu escribín un breve texto no que me imaginei cantas reconstruccións, cantas ruínas, cantas reconstruccións e cantos espazos, ao fin e ao cabo, da infancia, da memoria da nai, da memoria de todas as xenealoxías que están por detrás das construccións de Rosalía, das súas propias construccións como autora, como muller, como galega, tiveron que ter lugar ao longo de moito tempo e de moitas revisitacións aos lugares. Un sospiro alenta baixo a pel coarteada das paredes, arzando no pó que cubriu a vida. Sobre a memoria que me conta, tamén a min, o silencio que atragou a casa énchese cos tránsitos, as dores, as cinzas dos incendios que prendían naquelas infancias. As silvas enraizaran no leito dos partos, embrollan co espiño o último hálito dos avós. Entre os días doutra que fun, comida pola humidade, aniñan as prendas queridas, os insectos, procrean entre a madeira e os muros da casa. Arquitectura e xeografía dita doa, identidade. Nomeo cada lugar desde a mesma fenda aberta, onde me busco e me silabeo, deixándome retornar a un espazo dondo, de min propia, como pertenza rescatada entre os cadáveres que deixou o tempo. Lonxe, volvo unha e outra vez. Gracias. Chegamos á fin deste cantar colectivo. Facémolo dialogando coa alborada, xogo musical e luminoso, un estalo de alegría onde Rosalía, xa case pechando os cantares, chama a sororidade, a solidariedade entre as mulleres. Así o sentimos, nesa estrofa exultante coa que dialoga Ana Romaní,
e que é un agasallo para o ánimo nestes tempos sombrizos. Arriba todas, rapaciñas do lugar, que o sol e a aurora xa vos ven a despertar. Bueno, boas tardes. Realmente sinto, porque eu creo que tería escrito outro poema despois de escoitar o que le vos contaba. Pero, en fin, xa está escrito. A min tocoume, efectivamente, a Alborada. Dito así, soa un pouco así, tocoume a Alborada. En fin, non viñeron os gaiteiros a tocar a casa, pero é certo, tocaronme eses 3 versos da Alborada, esa que abre o remate de Cantares a xeito de canto celebrativo, de esperanza, afirmativo, en femenino. E claro, non é doado cando os ritmos están tan interiorizados como a Alborada de Veiga, de Rosalía, en fin, non é doado. Así que eu renunciaba a escribir o poema ou crevaba o ritmo, ignoraba a melodía, deixaba o 19 definitivamente, situábame no 2013, no 21 e, inevitablemente, o canto nin é celebrativo, nin é alborada, nin sequera canta. Non todas cantan. Non todas cantan. A liña escura na fronte detida, no bico, o labor e a rabia. Eu sei que as cantaba. Eu sei, alba fora máis roxa. Os seus corpos na xeada fría afogan aí, exhaustos. Como agora direi que bailen, se terman da reixa, e na reixa detén a sombra o seu paso. Cala, río, cala, que son auga. Bellas rapaciñas todas prendidas no lugar. Cúrvanse nos anos, nesta quietude que estrala, triste, vago resplandor. A boca, en alborada, cala. Eu sei, non todas cantan. Quen baila agora? Quen a aurora agarda? Quen a sombra espanta? Gracias.